A Pobra do Caramiñal xa ten todo listo para dar a benvida ao San Maín cunha programación chea de sustos, misterios e, sobre todo, moito terror. Este venres 31 de outubro, a Pobra do Caramiñal converterase nun verdadeiro escenario do terror para festexar o San Maín. Os Xardíns Valle Inclán serán o epicentro dunha experiencia única, unha pasaxe do terror que agardan nadie se perda. Dende as 8 da noite, os valentes que se atrevan a entrar no Xardín do Terror farán un percorrido envolto en medo suspense, rodeados de decoración propia da época. Durante o camiño recibirán sustos e sorpresas que lles farán meter o medo no corpo, como prometen os organizadores. Volvemos a repetir o Xardín do Terror nos Xardíns de Valle Inclán ás 8 da tarde. Vai a ser de balde, a xente non ten que inscribirse, chegan ali e por orden de chegada van a poder pasar. Todos os anos pois se vai aumentando un pouquiño e cambiando tamén un pouco pois a forma, non? Co cal, é verdad que vai a ser outra vez o Xardín do Terror, pero bueno, vai a ser un percorrido diferente con unha decoración propia dese día do San Maín, pero tamén diferente a outros anos. Xa ás 9, a veciñanza poderá disfrutar dunha proxección especial no Teatro do Cine Elma, La autopsia de Jane Doe, un thriller que mergullará os asistentes no misterio e o medo máis profundo. Vamos a proxectar a película La autopsia de Jane Doe, pero é para adultos, é unha película para público adulto. O Elma tamén se vai a convertir un pouco nun escenario terrorífico. Habrá sorpresas durante a película, sorpresas de terror. As actividades totalmente de balde e sen necesidade de inscripción previa están deseñadas para que todos poidan gozar do San Maín en familia ou cos amigos. Así mesmo, animan a todo o que queira a acudir disfrazado para a ocasión. Animamos a xente pois a que veña disfrazado, é unha actividade tamén de balde. E bueno, penso que é unha programación pois un pouco pensada no propio día de San Maín, no que significa, non? Un San Maín que vai gañando cada ano e que nesta ocasión non deixará a ninguén indiferente.